O alugueiro de rochos no centro das cidades comeza a converterse nun negocio en auxe. A crise da vivenda, a falta de espazo e incluso o teletraballo obriga a moitas persoas a buscar máis espazos para poder gardar os seus enseres. Patricia Barreiro. Si, estamos nun destes locais aquí no centro da cidade de Vigo. Esa é unha das particularidades. Aquí, dende 1 de xaneiro, alúganse un total de 47 rochos. A demanda é altísima, xa teñen o 25% confirmado. Dependendo do espazo, dos metros cadrados, o prezo pode ir dos 30 aos 100 euros. E que buscan os clientes? Pois espazos onde poidan gardar aquelas cousas que utilizan no seu día a día. Cidade de Vigo, Pablo acaba de abrir o seu segundo negocio de alugueiro de rochos. Este da Rúa Torrecedeira ten máis capacidade, 47 espazos de diferentes tamaños para dar servizo a unha necesidade social. Estamos falando de que todos os días recibimos varias chamadas, a demanda é altísima. Agora mesmo, moi alta. A crise da vivenda e agora tamén o teletraballo obrigan a moitas persoas e familias a buscar novos espazos para depositar as súas pertenzas. E é aquí cando xorde a pregunta: realmente necesitamos máis espazo? El garaje lo tengo aparte y trastero no tengo tampoco. En nuestra casa no tengo trastero, ¿no? Hai falta de espacio porque se alugan habitacións en lugar de vivendas. E moita xente busca rochos moi preto das súas vivendas onde poidan desprazarse andando e no que teñan todas as facilidades de acceso e alugueiro. A xente nas cidades o que busca son rochos relativamente pequenos, necesarios para guardar a roupa de verán, a roupa de inverno, as bicicletas, enseres do día a día. Os prezos varían segundo o espazo do rocho, dende o 1,5 metro e ata os 4 metros. Os prezos poden ir dos 30 aos 100 euros mensuais. Unha moda ou tendencia que xa se nota na compra de locais comerciais baleiros para convertelos nesa segunda vivenda.